Imos iniciar o estudo vendo cales son as características dos ríos da vertente cantábrica. Esta é a máis pequena en extensión de todas as da Península Ibérica. Os seus ríos son curtos e con forte pendente, porque nacen en montañas da Cordillera Cantábrica, próximo ao mar Cantábrico, no que desembocan. Tamén son caudalosos e con réximen bastante regular, porque atravesan zonas con clima oceánico que ten choivas abundantes ao longo do ano. Os principais ríos da vertente cantábrica son os seguintes. No País Vasco, os ríos Bidasoa, Deva e Nervión. En Cantabria, os ríos Pas, Besalla e Deva, que forma límite con Asturias. En Asturias, os ríos Nalón e o seu afluente, Narcea, Navia e Eo, que forma límite con Galicia. Continuamos cos ríos da vertente atlántica. A vertente atlántica é a máis extensa das vertentes da península. Debemos distinguir entre os ríos galegos, os ríos que atravesan a meseta e os ríos andaluces. Os ríos de Galicia son ríos de caudal abundante e con réximen regular, porque discurren por unha zona na que chove frecuentemente. Destacan o río Miño e o seu afluente o Sil. Outros ríos son o Tambre e o Ulla. Os ríos da meseta son os máis longos da península, porque nacen en montañas afastadas do Océano Atlántico no que desembocan. O seu caudal é considerable, porque teñen unha cunca moi grande e recollen auga de numerosos afluentes. O seu réximen é irregular e teñen estiaxe no verán. Os máis importantes son o río Douro, que discorre pola submeseta norte, e os seus afluentes, que son o Pisuerga, o Esla, o Adaja e o Tormes. Outro río é o Texo, que atravesa a submeseta sur. É o río máis longo da península e os seus afluentes máis importantes son o Xarama, o Alberche, o Tietar e o Alagón. O Guadiana tamén percorre a submeseta sur e os seus principais afluentes son o Záncara, o Ciguela e o Zújar. Os ríos de Andalucía son curtos, a excepción do Guadalquivir, e de réxime irregular. Os máis destacados son o Guadalquivir e o seu afluente o Xenil. Tamén podemos destacar o Odiel, o Tinto e o Guadalete. En Canarias non hai correntes continuas de auga, porque o clima é moi seco. Hai barrancos, que son leitos profundos por onde corre auga cando chove. E por último, imos ver como son os ríos da vertente mediterránea. Na vertente mediterránea, a maioría dos ríos, excepto Ebro, son curtos e pouco caudalosos, porque discorren por zonas con clima mediterráneo, de escasas chuvias. Teñen un réxime irregular, cunha diminución forte do caudal ou estiaxe no verán, e crecidas na primavera e outono. En épocas de chuvias, estes ríos poden chegar a desbordarse, é dicir, levan tanta auga que se sae do seu leito. Entre os ríos desta vertente, os máis longos son os seguintes. O Ebro, que nace na Cordillera Cantábrica. É un río longo e moi caudaloso, porque recibe a chega de moitos ríos que nacen nos Pirineos, como o Aragón, o Gállego e o Segre, e outros que nacen no sistema ibérico, como o Xalón e o Huerva. Outro río é o Xúquer, que nace no sistema ibérico, do mesmo xeito que o seu principal afluente, o Cabriel. O Segura, que nace na Cordillera Subbética, o seu principal afluente é o río Mundo. Outros ríos desta vertente son o Turia, o Mixares, o Llobregat, o Ter, o Guadalhorce e o Almanzora. Nesta vertente hai moitas ramblas e torrentes, sobre todo nas Illas Baleares. Son leitos secos que só levan auga cando chove.